comenta a nosa veciña Pastora Vélez para que aquela memoria gráfica fora recollida e ampliada. Froito dese mandato, escolleuse este ano simbólico para a parroquia, para facer ese traballo que chamamos os pilares da Leira de Sollo, e que constará dun libro con textos e imaxes e un documental que se editará de Ourense acompañando a publicación. Pastora Vélez é a autora do libro, e Fibran Tenteiro, o director do documental. Ambos xa levan meses entrevistando veciños e gravando imaxes da parroquia. É un traballo comunal, como sempre se fixeron as cousas, onde as persoas, a paisaxe, o patrimonio material e inmaterial dos pilares serán os protagonistas. Agradecemos a Comisión de Festas que nos teña ofrecido este foro para que representados a todos os vilaregos que nos teñan aberto as portas das súas vidas para este traballo. E agora paso a falarvos, Isabel, flamante premio Mestre Mateo. A só unha semana e que temos a sorte de terla con nos apoiando o proxecto. Los pilares da Leira de Sollo, da Leira de Toro. Un aplauso ben forte para María. Bueno, moitas grazas, María, por presentarme así. Mais o orgullo, o placer é meu de estar hoxe aquí neste corazón da Chaira, nesta maravilla que os Vilares, cheo de riqueza, e todo este campo da festa, petado de boa xente, xente brava e poderosa que sodes vos, a xente vilarega. Así que veña, pedimos un aplauso ben forte para todos e para todos vos, porque sodes potencia absoluta. Ese aplauso para vos, nada con un aplauso poderoso. Veña darse fortes aplauso, que así me gusto. Moi ben, que arrancades a forza. Hoxe para mí é un grande orgullo, unha satisfacción, como decía, estar entre todos e todos vos, porque
suavecita, son máis ben que lle meto aí gas. E deixarlle paso, dar as grazas a María, porque María é un exemplo do futuro dos Vilares. É o futuro dos Vilares, é o futuro do país. Así que veña, agora dentro de pouco teremos que falar sobre Europa.